Cuando quieras. Venga. Bueno, muy buenas tardes a todos. Bienvenidos a nueva cita con las charlas de Oxerión. Para quien no nos conozca, pues bueno, somos un podcast o una serie de charlas que llevamos realizando ya desde hace unos meses, donde intentamos dar a conocer pues la parte más personal de personajes importantes de la ciudad, que tienen una historia por detrás, que muchas veces se conoce lo que es esa parte más famosa o más popular, pero hay que hurgar dentro de sus historias para un poco saber qué les ha llevado a ser lo que son a día de hoy, ¿no? Por aquí ha pasado personajes tan importantes como Ignacio Rivera, Inés Rey, Paco Vázquez, Diego González Rivas, bueno, personajes que tienen una historia muy importante detrás y que son referentes, pues muchos a nivel estatal, a nivel gallego y a nivel coruñés, pues ya qué decir, ¿no? Estamos en este lugar, en el espacio Arti, un espacio pues de ocio y cultura, que dan la oportunidad de traer estas charlas aquí, ¿no? Quiero dar las gracias también a CEGA por poner todo el equipo técnico y humano para poder grabar estas charlas y después poderlas subir a nuestros canales oficiales de YouTube y de iVox, para que después la podáis escuchar aquellas personas que no pueden estar en directo. Dar las gracias también a CV Eventos por, pues nada, pues ayudarme siempre a traer todo el material, lo que estáis viendo en las pantallas, los roles, pues todo eso que hacen de esta cita, pues una cita que es generalmente mensual o a veces es bimensual, porque depende, nos adaptamos mucho a la agenda de los invitados. Hoy la verdad es que me hace muchísima ilusión tener conmigo pues a un referente, ¿no? A un referente de... Yo creo que lo llevo viendo en mi vida casi tanto como a mis padres en la televisión, ¿no? Porque siempre que ponía la tele mi abuela, pues siempre estaba nuestro invitado ahí presente. Siempre que mi madre cambiaba la televisión, pues siempre aparecía el invitado. Y hay una frase que dice que hay un galego en la lúa, ¿no? Hay un galego en luar, eso sí que hay un galego en luar. Entonces quería dar las gracias y un aplauso, por favor, para el invitado, para José Ramón Galloso. Gracias a ti. Gracias a ti y gracias a tu aboa y a tu aná. Sí, sí. O xare de audiencia, ellas teñen que ver moito con eso. Sí, ¿eh? Sí, seguro que sí, seguro que sí. Na xente maior. Sí, sí. Aí conseguimos un programa no que, como poñamos tantas cousas da época deles, entón, síntese moi refrexadas e si temos un capital importante. Consecuentemente, logo, os netos, inda que nos abandonan durante un proceso de tempo, volven acordándose das súas avós e dos seus avós e volven de novo ao lugar. Pero, sí. Bueno, en fin, muy contento, muy feliz de que me invitaras. Cando decías xente importante, se eu digo que son importante aquí neste lugar, na rúa de Panaderas, levantas o meu avó, que era o que rexentaba la confitería, la imperial, e dice, que importante era eu, que era o que se levantaba as 4 da mañá e encendía o forno de leña para facer o pan e para facer os postres, os doces. Iso sí que era importante realmente. Eu era un cativo daquela época da rúa Panaderas, que fun medrando aquí, como podemos ir contando agora, ¿no? Se nota que estás acostumbrado a falar, porque xa a primeira pregunta xa contesté. Xa contestaches. Entonces, a mí, si me deixes, fago aquí toda hora seguida. Iba a decir que non somos moito de moito da Coruña nos nosos barrios, non? Eu son moi afincado 15.002, a vereda do Polverín, miña avoa era coñecida como María da Calle da Merda, ves, ali arriba. Ti neste caso estás asociado a Panaderas, non? Como alguén decía, Ramón e Rosa, claro, teus avós, non? Ramón e Rosa eran os meus avós, e eles montan esa confitería, teñen 3 fillos, unha chámase Marita, a miña nai, e os outros 2 varóns, Cholo e Jesús, que son os que completan a familia. Miña nai vendía na confitería os pastéis que facía don Ramón, axudaba a doña Rosa, a miña nai. E un día entrou por ali un rapaz de Lugo que viña a comprar trenzas. A él gustaban as trenzas, que era un bolo de masa, tiña crema adentro. E este rapaz volvía normalmente todos os días a comprar, este rapaz de Lugo, volvía de novo a comprar as trenzas, ¿no? Hasta que un día decidiuse a falar co bombón da confitería, que era miña nai. E aí foi onde empezou toda esa, aquel rapaz de Lugo que se veu aquí de Lugo para estudiar, acabou facendo a vida aquí, coñeceu a miña nai, e aí nacimos nós, o meu irmán Xoán e eu. Pero a tua nai
Digo, o teu pai gustaban as trenzas ou tuvo que empezar a que lle gustaban as trenzas a seran outras trenzas. Exactamente, exactamente. Eu algunha vez lle preguntaba, pero a ti gustaban as trenzas? Ben, a mí gustaba a tua nai. Está claro. Evidentemente, ¿no? E aí empeza toda a historia, unha historia que transcurre durante 10 anos, ¿no? Aquí entre a grande obra da Tocha, pois, bueno, nos vivíamos, a familia, papá, mamá, meu irmán e máis eu, vivíamos na calle Cartuchos, esquina xa baixando cara a praza de San Agustín, desa rúa onde vivía Xesús Naya, un de mis ídolos, de cando era eu novo. E a miña infancia transcurre entre o colexio de a grande obra da Tocha, no que eu acudo cando teño 2 anos. Daquela non había gardeirías, non? E entón, papá e mamá tiñan que traballar, mamá na confitería, papá tiña que ir traballar á oficina. E entón, onde deixaban os nenos? Entón, mamá foi falar que as señoritas de la grandeura da Tocha e dixen, non, pois que veñan pa aquí os rapaces. E ali levábanos. E eu recordo, eu coñecía a don Baltasar Pardal Vidal, o fundador de la grande obra. Sí, bueno, pois a don Baltasar eu enseñaba, bueno, eu e máis o meu irmán enseñábamos a facer a tortilla de patacas. Dirás ti, con 2 anos. Sí, con 2 anos. Que tortilla, non tería que ser aquela. Bueno, todo era, claro, nos, para que non choráramos, porque ali nos metían, cando tiñamos 2 anos, mamá marchaba, veña a chorar, veña a chorar, e a señorita Jorgina dice, a ver, venir aquí, a ver, Baltasar, don Baltasar, que le van a enseñar los niños a facer a tortilla. Entón nos pensamos, sí, se hace así, Baltasar, e se coge e se le da la vuelta e sale la tortilla. Que era o único que nos chamaba a atención de todo o proceso da tortilla era cando lle daba a volta a miña nai, claro. Sí, sí. Bueno, entón criámonos aí na grande obra da Tocha, comíamos na confitería, volvíamos de novo ao cole, íbamos a xogar ali á Plaza de España que chamábamos de o Campo da Leña e logo para casa a dormir. Daquela era grande obra, non, acabo de recordar, daquela había xente vivindo ali, non? Eu non me acordo. Eu era orfanato, que había era orfanato, pode ser. Pois non o sei, eu non recordo. Desde logo, eu sei que había nenas porque non lo decían. Ora, non nos deixaban ver, eh? Nos, os chavales estaban por un lado e as nenas estaban. Home, sí, sí había, sí sabíamos que había nenas porque ao principio, nada máis entrar na grande obra da Tocha, o primeiro que facíamos era ir ao gran salón, solo moi bonito, ¿no? Amplio, e ali facíamos rezos e o canto a bandeira, acórdome, sí, se era así, comenzaba todos os días, había rezos e logo un canto a bandeira e pois íbamos para clase, ¿no? Recordábamos antes, cando estábamos a falar, ¿no? naquela época, naquelos anos, ¿no? Aquí onde estamos, Rúa Panaderas, onde estaba o Barrio Chino de Coruña, sí, Papagallo, mesmo, claro, sí. Calle Tabares, claro, etc. Claro. A pastelería dos teus avós. Sí, enfrente. Enfrente. Justo, claro, enfrente da confitería estaba xusto, vivía don Santiago Casares. Sí. Que foi, bueno, presidente da República. Consello de Ministros da República. Miña nai, como pola idade coincidían, xogaba con María Casares, iban a casa. Miña nai Marita, pois, cruzaba, iba a xogar a casa de María Casares e ali xogaba, porque eran neniñas, claro está. Recordo esa confitería, por exemplo, hai unha curiosidade que pouca xente sabe, non a coñecía, claro, meus avós alquilaran, ¿no? Ese baixo non era propiedade deles, eles montaron o negocio alquilando ese baixo. Ese local e todo ese edificio é a primeira casa de Coruña que ten agua corriente. É dicir, este xesto tan cotiano de que lle damos a un grifo xa é agua, bueno, a primeira casa de Coruña que ten eso, ese Panadera 7, que para mí resultou unha curiosidade. Un amigo do Colexio de Arquitectos fíxome chegar un día unha memoria donde consta, hoxendía, ese feito, non? Curioso. E logo, depois, hai outra cosa tamén eu creo que a destacar, xa que estamos aquí nesta patria da infancia, non? Donde eu nacín, que Cholo, Cholo é o irmán de Marita, da miña nai, meu tío carnal, non? Cholo, sí. Que é o último que rexenta esta confitería cando don Ramón e doña Rosa pues deixan o negocio, retíranse. Perdón, que teño un bocatarro. Bueno, entón queda Cholo coa confitería. E Cholo é o primeiro confiteiro de España que elabora pan sin gluten. Isto que hoxe sí. Está, bueno, a orden do día. Bueno, ti ahora encontras en, bueno, vais aquí ao Mercadona, tes de gluten. Bueno, pois daquela
Isabel Tocino, non sei se vos acordades da famosa Isabel Tocino, bueno, política. Bueno, pois Isabel Tocino é a fundadora da Asociación Española de Celiaquía porque ten unha filla celíaca. E entón ela dice, empeza a buscar, non hai naide, non encontra. Había produtos destos en Suiza, en Francia, pero claro, traelos para aquí era carísimo, non? E ela busca, como política que era, tiña ramificacións, sí, claro, por toda España, e dan aquí con alguén que traballaba no hospital. E entón, dín, bueno, pois a ver se encontramos algún confiteiro pola Coruña. E dan con Cholo, con meu tío. E Cholo dice, bueno, a mí se me dá esa receita, non teño nin idea de como hai que facer isto, do gluten e estas cousas. E entón Cholo é o primeiro confiteiro de Coruña. Pero isto ademais, consta, ti buscas aí por Google, e a mí faime moita ilusión o que a propia Isabel Tocino, sí, pues, diga aí, Cholo, un confiteiro coruñés, di. Un confiteiro sin gluten. Sin gluten. E foron os primeiros. A mí fai moita gracia porque nas declaracións de Isabel Tocino decía, e el facía os doces e o pan e mandábalos a Madrid por Seúl. Pero non conta un punto suspensivo, que é que cando chegaba a Seúl, a Madrid, os paquetes chegaban a miña casa. Eu vivín en Madrid 5 anos, traballando. Chegaban a miña casa e eu era o que os iba a repartir. Oh. E repartía. Era globo. Era un globo. Sí. Era o globo daquela. O teu tío era... O globo dos nenos celíacos. Sí. Bueno, pues eso tamén forma parte da historia da Rúa Panaderas e desa gloriosa confitería La Imperial, da que me sinto, bueno, orgulloso, no, para min é a miña vida. Eles eran os importantes, claro. Non hai que ser moi maior, porque non me considero tan maior. Xa falaba contigo, no, que recordo aquela confitería, Bueno, porque aquilo empeza nos anos 40 e sí, claro, dura, non sei, hasta que anos estaría Cholo con ela. Eu non me acordo, pero... 80, 90 seguro. Sí, principios dos 90. No é, igual, sí, 80, 90, por aí, sí. 80, 90, sí, fácil, sí. Volvendo a esa infancia, que recordos tes de neno? Ese Xosé Ramón Galloso que xogaba aí entre o Campo da Leña, Varela Silvani, que, calle, sí, Cartuchos, Varela Silvani. Pues como era aquelos... que amigos tiñas daquela época e se sigues conservando, sí, aqueles colegas, porque, claro, os amigos da infancia, pues, marcan a vida de un, non? Bueno, antes decía que cando ti me dixeches vir as charlas, unha porque Belén, bueno, xa, como unha amiga enfermeira. A mí cando unha enfermeira me pide algo, eu, porque a miña muller é enfermeira, por tanto, sí, sabes. No, eso é broma, pero eu teño sinto algo moi especial por ese gremio, porque sei a entrega que fan, sí, da súa, non da súa profesión, senón da súa vida. Entón Belén díxome, púxeme en contacto contigo, e eu encantado de ver, e cando me dixeches que era aquí, a mí vir aquí non me costa, a mí, é dicir, eu vivo en Riazor e vivo moi feliz, desde hai moitos anos. Sí. Eu teño ahora 68, que vou facer? 58 vividos ali. Pero se me falas dun barrio que me emocione, sí, é dicir, donde eu teño sentimentos, é este. Arraigo. Sí, e normalmente paseo por aquí, ¿no? Además, teño unha cadeliña e vimos paseando. E gustame moito, mira. Sí. Gustame moito vir por aquí. E teño os mellores recordos da miña vida, porque a infancia, ese lugar, os que tivemos a enorme fortuna de vivir entre amor, e eu foi o que recibín de papá e de mamá e de meu irmão, pois claro, sempre que volvo a infancia é volver a ese momento maravilloso do amor, onde non hai problemas, porque nada, sempre está papá, sempre está mamá e sempre está o teu irmão maior, non? Pese a todo o recordo, así como unha anécdota, donde a vida empeza a demostrarse que non todo é tan lindo, porque a palabra amor é moi amplia, tamén é certo, eso sería cuestión de outra charla. Pero un día eu recordo que viña do colexo cara a 6 da tarde aproximadamente, e viña de estar co teu maestre de guitarra, o maestro Estévez, que eu tamén son discípulo do maestro Estévez. Como sabías eso? Sabía porque o leí en algún sitio. Oh, que ti tocache a guitarra gracias ao maestro Estévez, que era o que fundou... Na rondalla Albéniz. Bueno, pois eu estuve antes na rondalla de la grande obra da Tocha. A mí investigache por min, non? Investiguei, si a policía somos... Non te fiabas, eh? No, dicen, a ver quen é este Jesús, ¿no? A ver quen é este Jesús. Sí, sí, bueno, pois un día, e conto, che, no viña... Eu tocaba bandurria. Sei. Bueno, eu la uz.
A ti da luz, ves, pues empecé con a guitarra, un... non me daban os dedos, paseimo la luz e despois volvín a guitarra. E Jesús Naya tocaba sí, sí. guitarra. Sí, sí, bueno, recordo que eu viña un día coa bandurria de clase, de ensayar coa rondalla. Cando estaba prácticamente chegando a casa aí pola rúa Mercado, nese cruce grande esa plaza, e apareceron tres rapaces, acórdome ben, e sin máis, oye, dame la guitarra, no, sí, la bandurra, bom, bom, me pegaron unha bofetada, me tiraron al suelo e colleron a bandurra e largaron con ela. Bueno, puse a chorar, claro, miña nai saliu a ventana, que pasa? Tamén robaron a bandurria, cuidado, Levaron a bandurra, bueno, unha chiquillada, bueno. E aí, claro, ao día seguinte recordo que meus pais dixeron a ver como podemos e tal. Eu non sei como acabamos en la escuela del Caldo. Aí é onde, claro, ti entras e daste conta a 100 metros prácticamente de onde vives, onde hai unha infancia que nada ten que ver coa túa. Sí, claro. Rapaces aos que lles faltaba absolutamente de todo, igual tiñan cariño, non sei, ¿no? Pero desde logo ali dime conta de que había, quedei asustado. Eu como, era un neno que, claro, todo era felicidade, todo era maravilloso. E aquel acto violento, sí, que tío ves agora, bueno, que charranque unha bandura, bueno, para un neno sí, pero o día seguinte levoume porque tuve que facer unha rolda de recoñecemento entre todas aquelas caras que me ponían diante e non me olvido, non me olvido das caras, sí que me olvido de todas elas, claro, no, pero aquela do momento, dese momento no que a vida de repente enséñache e dice, bueno, tranquilo, A vida está chea de felicidades e de momentos maravillosos e de moito amor, pero tamén hai unha parte oscura. A bandurria apareceu con un a parte frontal rachada e a conservo. Sí. Con ese parche, ademais. E non quero arremais arreglala, É dicir, eu quero que aquel parche, pois que me este recordando de alguna maneira, ¿no? O sea, eu son... Non son moi mitómano, ¿no? Eu creo que as cousas inmateriais realmente son as esenciais da vida, ¿no? As materiales están aí para recordárnoslo, pero nada máis, ¿no? Pero va que la bandurria gardo ali como o primeiro momento da miña vida no que dix, caramba, o que me vai chover a partir de agora. E choveu, claro que chove. Claro, xa me levas ese mundo da bandurria. Bueno, Maestro González tamén, non sei se te acordas dele, estaba... Sí, claro, como no. O Maestro González. O Maestro González era tamén un dos meus profesores naquela época. Pois eu recordo, e decía antes con Jesús Naya, porque Jesús canta, ten unha voz divina, ¿no? Prodigiosa, sí. E eu recordo cando era un cativo e escoitábamos a... Bueno, Jesús le manda un ano, que tampouco... Pero que eu xa ouvía cantar... E eu, para mí, un dos primeiros ídolos que teño da miña infancia, Jesús Naya, acórdome perfectamente, sí. E logo, chaval, aí estamos. E logo, no, e cando grava aquel disco de Adeus, que a todos nos fascinou, ¿no? Daquela gravar un disco, Odisea, en galego, bueno, algo... Eu empecé con 6 anos tamén a tocar o laúd. Seguro a ti non te pasou porque era outra época, non? Pero eu decía a miña nai, pero isto non podo levar a ningunha festa, tío. Da universidade, van a pensar que claro. Bueno, eu prefiro a guitarra, prefiro a guitarra que... Ah, sí, a guitarra daba máis xogo. Prefiro a guitarra que dá moito máis xogo, porque o laúd é un baixo, como quen di, un baixo, sí, baixo da bandurria, non? A min deu-me máis xogo depois a guitarra claro, da bandurria, sí. A bandurria. Hombre. A miña irmá tocaba bandurria, por Que eu diga aquí que deu, sí, al grupo Cumbre, outros fenómenos tamén desta cidade, que eso tamén é historia da música galega, fixeron un disco precioso, Cumbre. E aí fixemos unha eterna amistade, non? Pois subes a... Con esa bandurria, non? Subes por primeira vez a un escenario, unha grande obra. Sí. Eso, subes ali diante da xente e cambia a túa forma de pensar, non? Moito, non? De decir, sí, eu estou feliz aquí arriba, non? Sí, eu dime conta. É a primeira vez que teño a idea de estar en un escenario e realmente estar feliz. Estaba feliz, eu collía a bandurria, o director se poñía, Juan Area, e eu miraba para Juan Area, seguía, bim, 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 estaba encantado.
E como digo eu, pues, subín a cando tiña 6 anos, que era máis menos a edad que tiñamos cando empezamos a rondar, ya 6, 7 anos, e xa non me baixei nunca, ¿no? Porque de todos os xeitos hai un precedente, ¿sí?, que conto poucas veces, e era que en la grande obra da Tocha, cando chegaba o domingo, donde estaba o evanxeo del buen pastor, las señoritas, era la misa, ¿no?, a misa de domingo, sí, entón escollían sempre a un neno cativo, vestíano de pastor, e ese neno recitaba ese día o evanxeo: yo soy el buen pastor, y el buen pastor da la vida por sus ovejas. Bueno, pues eu fixen de buen pastor 2 anos. 2 anos fixen tal. Entón, creo que hai un antecedente previo a subir, pero de xa non teño tanta idea. Hai fotos, bueno, moi pouquinhas fotos, daquela non había móviles, claro. Pero bueno, si aí empeza realmente o meu contacto co mundo da música, coa bandurria, coa guitarra, mei irmão, Jesús, e esas sensacións de algo para mí que era maravilloso, sí, a música. Eras buen estudiante. No, era un estudiante normal. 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 Sempre me costou moito. Presumo de que teño moi pouca memoria. Presumo, miña muller ten unha memoria de elefante, destas que se acorda. Dice: ti, hai 30 anos, acórdome que estábamos en un bar, levabas un jersey de pico de color non sei que, tal. Bueno, non sei para que vale iso, pero bueno, vale, demostra que tes unha memoria enorme. E digo: ti sufrirás algún día porque esa memoria se che borrará. Eu, como non teño memoria dese tipo, eu teño moi mala memoria. E eu facía esforzos ímprobos por aprender as leccións. Sí. A mí en eso desenvolveme unha tenacidade e ter un esforzo de voluntad ollor por riba da media, ¿no? Pero nunca fui un inteligente, que decir, eu era capaz de chapar, de estudiar. A mí agora, a día de hoxe, si me ves traballar no programa, sí, Eu non levo nunca fichas na man, nin traballo con que os presentadores ahora mismo na televisión todos traballan con que chaman teleprompter. Sí, es decir, todos teñen escrito diante da pantalla, nunha pantalla líquida, transparente, está escrito todo o que están dicindo. Eu non utilizo nada eso. Hai que valer para eso tamén, non? Porque... hai que valer. A min quítame todo tipo de espontaneidade. Claro, min... quita todo iso, claro. Bueno, eu provei a traballar con teleprompter, pero unha vez. E dixo, bueno, isto non podo aguantar, non? Sí, perdías a frescura, non? Sí. E entón eu non levo fichas, eu estudio todo o que pasa no programa, os nomes dos artistas, pues todo, ¿no? Uh-huh. Eu teño unha anécdota aí, tal vez aprendina. Conta que é interesante. Sí, que sí. Eu fixen, na Televisión de Galicia, fixen a retransmisión da primeira Semana Santa que fai a televisión en Ferrol, ano 1986. Non sei se era febreiro ou marzo, cando cadrou. A primeira Semana Santa que retransmitimos. E eu era o locutor. E entón empezamos a retransmisión, me dice o realizador polos cascos. Eu en ese non salía en pantalla, era narraba, ¿no?, as imaxes que iba ofrecendo das procesións que salían polas rúas de Ferrol, ¿no? E me dio o realizador: Galloso, venga, adentro, empezamos. E eu na pantalla e empezo a decir: bueno, vexan vostedes o reloxo da praza de Ferrol marcando a 6:00 PM, hora na que van dar comezo as procesións de Semana Santa. E me dice o realizador: hai retraso, vete dando comentarios, vou xir dando plano de un balcón. Vexan vostedes este balcón da plaza ferrolana que agarda igual co reloxo a chegada dos pasos da procesión. Planos de público. Fixan vostede, aí está o público ateigando a praza, bueno, todo era así, ¿no? E me dice, con perdón, me dice o realizador, que era un profesional de televisión española de toda a vida, me dice polos cascos: Galloso, non tes nin puta idea. Serio, Claro, menos mal que non tardou un minuto máis en que de repente o realizador xa me di: venga, aí te viene el atleta era un Cristo crucificado. Bueno, en fin, era toda unha cosa tremenda. Bueno, e xa a partir dese momento eu xa empecé a facer. Bueno, aquel día eu aprendín que cando vayas a un sitio e tes que falar en público,
casi como esto. Hay que saber a historia da rúa de Panaderas, sí, claro. A mí é fácil, o sea, porque claro, estou xogando na casa, como quen di. Sí, exactamente. Pero eu aprendí en ese día que hai que documentarse, que hai que saber quen é Jesús, quen vou falar, e sí, sí. Iso é básico, é básico. A preparación, pero iso é para todo, Iso é necesario, iso é para todo. Pero bueno, aquel día aprendí dun bofetón. Aquel realizador puso menos sitio. Bueno, ese en teoría medio estudiante, non de notas medias, que non chamaba moita atención a grande obra da Tocha, finaliza o EGB, non? O que é o antigo. Eu fixei, daquela facíamos o bacharelato, finalizas o bacharelato, pasas de parvulitos e marchas para o bacharelato, fago o bacharelato. Eu son xa da época do segunda generación de COU, sí. E de COU a universidade. E dices, me costábame moitísimo memorizar. Sí. Vas e escolles dereito. Sí, pero porque... Vai ta marcha logo. Porque, a ver, daquela... Sí. A ver, mira... Por que dereito? Vamos a contextualizar, claro, aquela época, papá e mamá, xa vos contei, un funcionario que ven da aldea de Lugo, miña nai, traballadora dunha confitería, dunha panadería. Claro, o soño, claro, dous fillos chegan á universidade, un deles xa empezou medicina e outro, dereito, xa está, xa a vida completa. Sí, vale, empezou dereito, pero como se empezara a mí. Eu o que quería era facer, xa daquela, Tixenlles, eu quero ir ao INEF. INEF, ano 1970. O primeiro que che preguntan, que dices? Que esa palabra? Bueno, ali van uns atletas. Atleta, ni que atleta, ni que atleta. Hai que estudiar. Bueno, pois se non, pois a mí me gusta periodismo, dixen, Sí? Sí. Pois a mí me gustaría periodismo. Bueno, a ver, estudiar algo serio, decían papá e mamá. Bueno, mira, por descarte, ao final... Vamos a ir facer dereito, que daquela decíase, estudia dereito que tes moitas saídas, ainda non entraras e xa estabas pensando na saída, non? Sí. Bueno, pues perfecto, empecé dereito como podía ter empezado, tanto me tiña. E incluso preguntei a meu irmão, que xa empezara a medicina, ele é un ano maior que a min, e entón ele empezara a medicina, e preguntare, oye, ti, está isto de medicina, e bueno, biología, bioestadística, ni de broma, eso xa non é, a min os números nunca dan. Bueno, entón fixen dereito por... E saquei dereito, que non está mal, para... Pero, o sea, eu creo que a min regalarme algunha nota, Sí. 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 Eu creo que sí. Esa capacidade de improvisación igual tamén nos exámenes tamén funcionaba igual. Nos exámenes orais, a verdade que... Sí, cando teño o tema perfecto, claro, aí, lucía, sí. E logo, acabei dereito... E traballei como abogado en Madrid, estuve traballando 5 anos nun despacho. Sí. Importante o despacho, abogado. Os mestres, eu tuve os mellores mestres que podía ter no mundo do dereito. Un xuiz magistrado do Tribunal Supremo, don Antonio Fernández Rodríguez, un gran mestre, para min un pai no mundo xurídico. E logo Luis Zarraluqui, que é abogado de Dereito Civil Matrimonialista, co que estuven 5 anos en Madrid. Os mellores mestres. Ora, o alumno era, claro, un desastre, claro. E entón foi cando, conteino moitas veces, que cando se foi a crear a esta institución, a Televisión de Galicia, eu entereime de que nacía a Televisión de Galicia, e dixen, bueno... Habrá que ir buscando un sitio donde... ¿no? Eu levaba 11 anos metido no mundo xurídico e pues vou preguntar se necesitan abogados na asesoría xurídica da televisión. E así foi. Eu fun constantemente ali a televisión, ainda non empezara, ¿no? Estaban seleccionando persoal. E cando por fin me recibiron, entón dixerome que aquela empresa xa tiña asesoría xurídica completa e, por tanto, que non había xa posibilidad... E aquela persoa que seleccionaba díxome, o único que lle falta a esta empresa é agora contratar presentadores. E a min cando me dixo aquilo, dinllas gracias. Bueno, pues moitas gracias e nada. Entón xa cando me marcho, nese momento das a volta e dixe ao señor, mire, e isto de los presentadores como é? E aí é onde realmente empeza todo, porque cando me di, pois mire, vamos a convocar un casting que non deixe de ser unha prova de selección, publicaremoslo no periódico nos próximos días, semanas, meses, e se usted quere presentarse, presente, e depois, dito e feito, aos mes e medio, publicarase o casting, eu presentei o casting, e ata hoxe.
como o que é o destino, eh? O destino. Porque ese é o destino totalmente. O destino, sí, sí. Podía sí. ser, podía haber non non ocurrido, no, sí. podía haber non dito nada a esa persona. Bueno, en aquel momento levanto, me digo, "Lle gracias porque viña buscando un posto na asesoría xurídica, se non hai posto na asesoría xurídica." Sí. En fin, a vida é casualidades. Eu podo decir si é certo que en aquel momento cando chego a ser presentador da Televisión de Galicia, aí confluíron dous mundos, ¿no? É dicir, por un lado, digamos así, o rapaz obediente de que, bueno, acaba facendo unha carreira, acaba estudiando, inda que non lle guste. Eso sabes que forxa moito tamén a unha vez máis a voluntad, ¿no? Bueno, na vida non, isto que escoito moitas veces, é que hai que facer o que lles gusta, hai que deixar facer os nenos o que lles gusta. Bueno, cuidadito, porque a vida non sempre vas a estar facendo o que che gusta. No, non é así de fácil, non? E mesmo aqueles que facemos o que nos gusta, tamén dentro da profesión tes que comer moitas... Que no, o sea, hai que ter moito cuidado, non? A mí pareceme moi ben que todos persigamos os soños, a mí me gustaría, pero dille a xente a verdade, é como a vida, non? Cando che conto da bandurria, papá e mamá te cuentan que a vida é unha maravilla e estupendo, pero ollo, a vida ten unha parte oscura e vas ter que convivir con ela. Bueno, pois as profesións pasan un pouco tamén o mesmo, ¿no? E eu fui moi feliz e sigo sendo moi feliz nesta historia, pero quero decir que houve dificultades. Ora, aquel rapaz que ten que estudiar algo que non lle gusta, pero que sigue, porque en definitiva meus pais, de alguna maneira, eles decían, bueno, que carai. Eles sentían orgullo, ¿no? De ter un fillo médico e outro abogado. Bueno, pues está ben. Solamente por aquelo xa merecía a pena. E cando saquei o título, de verdad, que para min foi unha satisfacción por ambos os dous, por papá e por mamá. Pero cando chego da tele, oye, pois, eu tiña unha faceta, digamos, artística, entre comillas, que eu nunca fui un artista, nin son artista. Eso é algo moi serio. Pero sí, me gustaba eso, que grabáramos un disco, cantábamos, andábamos por aí de trol. A mí me gustaba moito o escenario, o que che digo, sempre me gustou moito. E, de alguna maneira, a mí a televisión xuntoume eses dous mundos. O mundo do esforzo, de facer cousas que non me... E ese outro mundo maravilloso do escenario, que é o que vivo realmente agora, ¿no? Desde hai moitísimos anos co lugar. E, bueno, que máis lle vou pedir eu a vida, ¿no? Pero... E despois falabas, non, desa palabra que o teu pai sonaba ya chino, INEF, non? Pero, claro, sí. Como chegas ao mundo do atletismo e te especializas en algo que é lanzamento de martillo co teu irmão, non? Sí. E como, o sea, como chegas a ese mundo do atletismo? Pois porque na Academia época... Galicia, que agora descubrín que andamos por aquí dous da Academia Galicia, bueno, pois na Academia Galicia non había ginásio ni nada, era un desastre, aquello non tiñamos instalación, ¿no? Entón levábanos ao estadio de Riazor a facer deporte, ali exercicio, nas clases de gimnasia, desenvolvíamonos no estadio de Riazor, onde estaban as famosas pistas de atletismo de ceniza, de tartán. Bueno, bueno. Entón íbamos ali a correr, e ali un entrenador destos, de un equipo, el Club Atlético Coruñés, que entón, vos tedes que vir para aquí, e tal, igual, ti tens que lanzar peso la bola, e tal. E pouco a pouco foi nos derivando a esa especialidade que era o lanzamento de martillo. Se non sabedes, unha bola con un cable, un asa, digo porque é máis raro que pouco, non? Fomos moi listos, Porque, claro, eso debíamoslo practicar 20 en España. Entón, claro, eu sempre presumo, eu fui un campeón de España. Juvenil. Claro, éramos 4, como din outro, é malo. Alguna vez sonaba a flauta, pero fui un campeón de España, a ver se me explico, ¿no? Eu recordo que tamén había un campeonato de Europa, oficioso, pero era un campeonato de Europa juvenil, donde iban as seleccións españolas. Eu fui unha selección en meu irmán, é dicir, no puesto, digamos, na especialidade de lanzamento de martillo, iba o meu irmán e máis eu. E meu irmán ganou a medalla de ouro de aqueles campeonatos de Europa e eu a medalla de bronce. Meteuse polo medio un irlandés, que, bueno, medio galego. Un irlandés entre gallosos. Entre gallosos. Ahora, vamos a decir toda a verdad. Na final éramos 4.
creo que quedó un alemán fora, dice, que había que decir, eu casi estuve por decir, a ver si partimos la medalla y levamos todos un cacho, ¿no? Éramos cuatro, ¿no? Es decir, era una especialidad de... Estaba empezando, logo. No, que va, el acemento de martillo era una especialidad muy antigua, ay, sí. y aquí lo que pasa es que en España no había mucha tradición. Países del Este, Alemania, Rusia, éramos grandes lanzadores del mundo, ¿no? Bueno, en cualquiera caso, que vou, o atletismo para mí es otra das miñas patrias, ¿no? Porque o atletismo ten de ventaja que es ti nunca compites contra ninguén, solamente compites contra ti mesmo. Sí, sí. Eu nunca competía, meu irmão lanzaba comigo, a mí no me importaba, si me non ganaba, pues ganaba. Es decir, era eu que tiña que mellorar a miña marca. Sí, sí. Es decir, nunca competías contra un compañero, eras ti contra ti mismo, con tu récord. Y eso era un esfuerzo constante, continuo. Formóme moito o atletismo e servíme moito para o longo da vida despois, eh? Sí. Non digo que a miña cadeira, que acabei destrozando, posiblemente veña deso, de lanzar o martillo. Seguramente, claro. Pero bueno, igual, aí temos a Seguridade Social, que ahora che poñen aí, como dixo unha señora, puxeron os ferros, galloso. Entón, ahora puxeron os ferros e vou aí, niquelado. Ahora, xa estou para lanzar o martillo outra vez, nin de broma, claro. E había unha anécdota que leí por aí que me pareceu moi simpática, que iba a ser unha competición a Madrid. Sí. E os meten a dormir na mesma cama. Home, claro, a que se lle ocurre? A ver. Dous tipos de 100 kilos. Exacto, claro, porque dicía, madre mía. No, como vos sodes irmáns, pois dormides os dous na mesma cama. Pero vamos a ver. O sea, somos irmáns, pero somos da parte de lanzamento. Somos tipos de 100 kilos os dous. Como non vamos a ver? Pois non, pois dale, como éramos irmáns, entramos los fondistas, que estaban todos chupados, e podían dormir perfectamente dous fondistas, inda que non foran parientes, máis daba. E metían, non, pois metíanos a meus dous irmáns. Madre, por aquelo da confianza. Esa noite foi dura, non? Bueno, meu irmán e máis elevarmos sempre, seguimos nos levando moi ben, entón non teríamos problema. Non te movas moito, non tal. Pero acórdome, sí, acórdome que se chamaba ademais la pensión La Montañesa. La Montañesa, en el barrio de La Ballesta, sabedes de que falo? Barrio de La Ballesta de Madrid. Cando falo de La Ballesta de Madrid, estou falando del Papagallo en Coruña daquela época. Aquí sí. Onde nos levaban. Joder. Levábanos os equipos. Claro, as pensións máis baratas estaban en eses barrios, ¿no? Claro, nos éramos rapaces, ¿no? Claro. Acórdome, pues levábamos a mí. Madre. Bueno, eran aquelas épocas daquela España daquel entao, no pasa. Pero bueno, moi felices, ¿eh? Moi felices. Esa parte que contabas antes, non? Que xuntache a parte pues, deportiva, despois que a parte, bueno, que te levou o dereito, despois metendo a parte do periodismo, pero a parte da música xuntaste con teu amigo Álvaro, non? Sí. E montas un dúo que sacades un disco ten bastante relevancia, non? Bueno, creo, home, sí, a ver. Sí, sí que ten. Bueno, pero como chamabades? Keltia con K. Keltia. Que viña a ser celtas, non? Sí, sí. Amistad con Álvaro xurde no atletismo. Álvaro sí. Era saltador de altura. Álvaro era un tipo alto, moreno, e eu todo o contrario, baixo, rubio, bueno, unha cousa tremenda. Éramos moi dispares, non? Pero tiñamos unhas voces que empastaban moi ben. E empezamos a cantar no vestuario. No vestuario. É dicir, acabábamos de adestrar, de facer, hola, de facer o salto de altura, de lanzar o martillo, e íbamos para o vestuario antes de ir a tomar unhas cañas, que era o que procedía, claro. E entón, ali no vestuario cantábamos, e aí empezábamos a facer os duetos e tal, igual. Entón eu dixen, ya, me voy a presentar a un festival de la canción, que era el festival de la canción Liceo La Paz, que aquel festival organizara Augusto César Lendoiro, cando el traballaba no colexio. Sí, cando traballaba no colexio. Sí. Bueno, e aí é onde empezamos Álvaro e eu a cantar, o dueto cantaba solo, pero Álvaro empezaba a meterse así, bueno, terminamos formando dúo. E aí é onde coñezo precisamente a Quique, a todos os seus irmáns e ao grupo Cumbre, e aí, bueno, facemos unhas amistades que xa ves que perduran. Teñen fanme a honra de vir a aguantarme aquí, por si non saben a miña vida, ainda veñen aquí para estar comigo. E con Álvaro gravamos un disco con la CBS. A CBS, claro, era a compañía, a CBS gravaba, pues daquela, pues Elsa Baeza, Miguel Bosé, Los Tequila, No Mundo Adiante gravaba Michael Jackson, como chegades alí? Bueno, nos como...
pues por una maqueta que manda un locutor de Radio Coruña, Francisco Gutiérrez, sí, que era un entusiasta, ¿no? Sí, sí. Y manda una maqueta, una cinta de cassette, y alguien a escoita allí, nada más. O sea, algo tan sencillo como eso. Y alguien escoita, y bueno, pues. Ala, mira. Estoy viendo que actúas, o teu destino, sí, vamos marcado por casualidades. Sí, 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 sí. Sí. Sí, as cousas pasan porque a veces non as buscas, pero, claro, pero aparecen. Tamén é certo que eu non paraba, Xa, bueno, xa. Es decir, eu nunca estuve na casa. Eu tampouco no sé. Paro, a mí non me chamou a CBS, No, é certo que, bueno, non pasa nada, Xame, xa. Es decir, coa CBS alguén nos advertiu. Dice, sí, nos van a gravar la CBS, pero non van a facer nin caso. E así foi, nin caso. Sí. Fixéronse 3.000 copias de aquel disco, vendéronse nunca máis aquí. Eu recordo que cando nos propoñían facer un segundo disco, decía, bueno, mira, queríamos facer un segundo disco, pero exigimos profesionalidade pola vosa parte. Eso que quería decir, cando fixéramos o primeiro disco, a min un día chamanme da CBS e me di, mira, tedes que vir a Madrid tal día a unha actuación ao programa Aplauso. Sí. Non sei se vos acordades do programa Aplauso. Era un programa, a que non había, está en YouTube. Esa, era un programa de referencia que había. Sí. Eu dixenlle, que día? Tal día, dice, ah, non puedo, que tengo un examen en la facultad. Claro. Non pasou nada, porque eles cambiaron a data, buscaron outro día, tal. Pero claro, no segundo disco foi cando eles me di, non hai exámenes en la que valgan, aquí. E eu entendí perfectamente, aqueles señores gravaban un disco arriscando todos os gastos, Eles pagaban estudio, músicos, bla, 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 bla. Ti non arriscabas nada, non? E entón eles exigían profesionalidade. Claro. E eu dixenlle, non, eu canto o que me apetece e canto me apetece. E aparte dime conta, non? No disco de Keltia xa empeza a ver cancións que hai que cantar. E claro, decía, non, non, a mí eu canto o que me peta e insisto. E entón dime conta do que era esa exigencia e non pasou nada, Para min ese é outro momento da miña vida. Che, sí, bueno. Xa está maravilloso. A disfrutar, che. Quedas tu disco, claro, aí, CBS, xa está. Claro, claro. Para que os debes conta de todos vos de como era Galloso e Álvaro en ese momento, non? Teñen que ir a tocar a un bar a Madrid, non? Pola noite. Sí. Ese día coincide con... Era o día 23F. O día... O 23F, nos estábamos, tiñamos... Ese presente no bar. Nos estábamos cantando nun paz, chamábase Director Paz. Alí coñecín a Tino Casal, a Luis Cobos, aquel director, sí, de orquesta, Los Módulos, aquel grupo tamén, sí, fantástico. Que, bueno, siento que ya llega la hora. Bueno, eu estaba feliz, ¿no? Eu traballaba pola mañá en los juzgados da Praza de Castilla, de abogado, toga e tal, igual. E pola noite íbamos ali a cantar. E Álvaro estaba facendo a Mili na unidade Brunete. Mira que Mili fixo Álvaro tamén. En que manos estaba o ejército español daquela, non? E íbamos cantar ali todas as noites, o Director Paz. Bueno, o 23F, para nós era unha noite... A ninguén nos chamou para decir... Se sienten, non? A nosotros, non. E a la... Alá fumos os dous. He chegado, estaba cerrado, obviamente, pero petamos. E saliu o jefe, pero que hacéis aquí? E dice, non, a cantar. Por que a cantar, ni que coño? E botou unos para lá. Golpe de Estado, Galloso. Un golpe de Estado. Golpe de Estado. Fíjate que irresponsables éramos. Éramos conscientes do que estaba pasando. Bueno, éramos conscientes, eu creo que éramos... Algúns querían sacar os tanques e te saca a guitarra. Claro, porque tú fíjate, o sea, eu... Pero él era... Álvaro estaba facendo a Mili. Sí, sí, sí. E sí, seguro que lle contara ao sargento de turno que lle morrera o seu pai por quinta vez. Sí. Que Álvaro, para conseguir permisos, contaba que lle morrera o pai, o abuelo e tal, bueno, etc. Bueno, éramos así de... Pero éramos mozalbetes. Parecen historias increíbles e son así de certas. Sí, sí, pero é... Ali na esa mesma calle eu tuve un deses momentos tamén salvado por la campana. Iba a cantar ese día al pub, direi, íbamos a ensayar porque era unha tarde e caeu desde un quinto piso, isto supémolo despois, desde un quinto piso unha botella de 3 naranjos de litro de laranxa, isto digo porque despois supemos todo, non?
non sei se vos acordades daqueles formatos, era unha botella de litro e medio, cristal, caeu desde un quinto piso, o sea, un obús, aquelo era un obús caendo en vertical, e foi bater, eu levaba a guitarra iba con un estuche de madeira, e foi bater xusto no lombo da guitarra, é dicir, eso pasou a unha cuarta da miña cabeza, claro. Uf. Eu solamente me enterei de que alguén un golpetazo forte e un ruido de cristais tiraba a guitarra, guitarra toda desfeita, toda... Madre mía. E cando miro e tal, e claro, alguén desde a acera de enfrente me dice, chaval, te acabas de salvar. Pues sí. Acaba de caer una... Bueno, tremendo, ¿eh? Tremendo, tremendo. Sí, para que vexas que a vida é unha vez máis, aí estaba... Sí, aí estaba, sí. Esa flor... Esa me acompaña, ¿no? Madre mía. Que me acompaña. O sea, o titular é Galloso a punto de morrer por un tri naranjo. Xa ves, a punto de morrer por un tri naranjo. Que bebería Galloso, ¿no? No, pero bueno, aí está. Bueno, contabas, ¿no? Esa parte da televisión de Galicia, esa oportunidade. Aquí, seguro que moita xente se pregunta, ¿cómo foi ese casting? Como era o casting daquela para entrar na TV? Sí, acordo-me perfectamente. O plató ainda existe, porque ese plató sigue funcionando. Faise ese programa que chaman A Revista. Sí. E fai moita ilusión, porque a miña filla, que quiso seguir os pasos do papá, bueno, ela é colaboradora en ese programa, acude unha vez a semana, e vai a ese plató, donde me fixeron a min o casting. E acórdome perfectamente, os platós son un lugar moi agresivo. A primeira vez que entras, sí. Para min ahora é a miña casa, claro. Pero son lugares moi agresivos. É dicir, todo eso lindo e bonito que luce na pantalla, porque hai luz, porque hai colorido, porque hai decorado, porque hai fantasía, ¿no? Hai grandes creativos para precisamente crear o que se ve na pantalla. Pero claro, a parte de atrás, a bambalina é totalmente lúgubre, ¿no? E eu acórdome de entrar en aquel plató, e entón falanche tres ou catro voces, que era un tribunal que che estaban falando, e eu fun contestando malamente, non sei que viron en mí para decir, este chaval vamos a seleccionar, non sei que viron en mí. Eu era rubio e tal, igual, non sei que foi. A verdade é que non sei que foi, porque non che podo decir. Esparpajo, tal vez, non? Que va, porque no. Eu vexo as miñas aparicións na tele moito que va hasta chegar a adquirir ese grado de soltura diante dunha cámara, pasan anos. Isto dito por todos. O sea, non son eu nada especial. Quenes fuche deses cinco magníficos, non? Que y... entrachedes cinco. Cinco, eran dúas magníficas que eran Dolores Bouzón e Eva Veiga. Monsantiso, José Manuel Maseda e un servidor. Fomos os cinco primeiros presentadores da Televisión de Galicia. E aquí onde vemos, pois, Xosé Ramón Galloso foi a segunda cara que apareceu no ano 85 na Televisión, sí, de Galicia, que lle deu paso, sí, Dolores Bouzón. Dolores Bouzón é a primeiro rostro humano que aparece, sí, na pantalla da telegalega, é Dolores Bouzón. E Dolores, dame paso a mí, estaba nun escenario donde se produce o acto de inauguración, donde estaban as autoridades, estaba o Ballet Galego Rei de Viana, a Banda de Música de Santiago, e aí é onde eu exerzo de presentador do acto de inauguración da televisión, o 24 de xullo de 1985. Non hai moito tempo, 3 ou 4 anos, un día me para un home pola calle e me di, estuve contigo o día do acto de inauguración. Madre mía, tiñas 29 anos. Tiña 29 anos, e este señor que me para, o sea, estou falando de aí 5 anos, non sei. Bueno, un home, dice, estuve contigo. E eu digo, estaría, non sei, pero estuve no escenario contigo. E entón eu empecé a darlle voltas á cabeza, e dice, eras do Ballet Galego, Rei de Viana. E dice, no, pois serías da Banda de Música de Santiago, tampouco. E dice, pois amigo, ali non quedaba nada máis que o señor cura, Albor, Barreiro, e dice, eu era o monaguillo que estaba co señor cura. Tuvo gracia a anécdota, eh? O tipo estaba a meu lado, claro que estaba. Nin te fixaste no monaguillo, tío. Home, daquela... Home, estou contando de que isto me aconteceu hai 5 anos e a inauguración da tele foi no ano 85. Es decir, que xa pasaron, vamos, camiño dos 40 anos, 35 anos, polo menos, desde que o tipo cando me... Eu era un monaguillo, está bien. Estaba nervioso en ese momento.
Eu non era consciente do que estaba pasando naquele. No, agora eres moito máis consciente de... Ahora, a ver, daquela, supoño que sí, habrían os nervios, pero a xuventude ten un punto de inconsciencia maravilloso, sí, que é precisamente o que che fai seguir tirando para diante. Cando eres maior, empezan medos, empezan reservas, empezan cuidado, que vas facer, verdad? Perdes a forza da xuventude. Gañas a experiencia, sin lugar a dúbidas, que é unha gran ferramenta para solventar certas situacións. Pero a xuventude é maravillosa, porque era que la, non eras consciente de que se iniciaba pois bueno, o nacemento dun medio de comunicación que iba a ser trascendental para Galicia, claro. Sí, señor. Bueno, vamos a pues un dos proxectos, programas máis lonxevos da historia da televisión nacional. Sí. Como xurde o proxecto de Luar na televisión de Galicia? Como sí, se... Ese xerme, ¿no? ¿Cómo empieza a crecer? O creador de esa idea é Manuel Abad, director do programa. Manuel Abad un día reúnese co director en aquel entón da Televisión de Galicia, que José Lombardía, e Manuel propón esta idea de facer un programa donde a música galega tenga unha gran presencia, pero con música estándar de todo o universo, ¿no? Española, nacional, internacional, ¿no? Bueno, e teñen a ben. Dices, bueno, pues venga, vamos a poner en marcha este proxecto. E entón é cando me chaman a sumarme a esta idea. Mira, estamos pensando a idea, ti que te parece, nos gustaría, ti que queres presentar. Dices, bueno, sí, é un cantado da vida. Bueno, pues nada. E así xurde Luar. E Luar vamos lle dando así, confeccionando aquela más arcillosa, vamos lle dando, e sobre todo o que quisemos, e isto está dito, ademais, como declaración de intencións no programa no ano 92, cando nace. Decimos, queríamos que este programa fora a ser o escaparate de canta manifestación artística musical houbera en Galicia. E aí dimoslle cabida, seguimos dándolle, ¿no? Bueno, pues eso, desde o mundo das corais, agrupacións de música baile tradicional, os novos valores, os novos talentos, os máis bellos que conservaron toda esa música ancestral da nosa terra, as orquestras, as bandas de música, cantautores, gaiteiros, bueno, aí vai todo. E todo eso combinado, pues... Pues si Azúcar Moreno, que si Diango, que si La Pantoja, que si artistas internacionais, porque aí pasou muitísima xente, ¿no? E así foi como nace Luar, no verán do ano 1992, e xa en outubro arrancamos o programa. E vamos para 32 anos. 32 anos. Que... Sí, uf. E o programa, efectivamente, Saber y Ganar, ¿no? Que sí. De Jordi Hurtado. Eles levan ahora mismo 27 anos e nos levamos 30. Eu pregúntome se cando te retires vai coller o teu testigo Jordi Hurtado. Chamamos a Jordi. Agora fixo-me moita ilusión, quero decir, gracia, ¿no? Porque nos acaban de chamar para ir a Madrid a facer unha entrevista. ¿Ah, sí? Sí, conxunto aos dous, a Jordi e a Luar, porque a ver, eu considero que, a ver, eu xa sei que a xente di, ah, que o día que te retires e tal, bueno, vamos, eu entendo que as caras, un presentador marca de alguna maneira o que parece ser o produto que ti elaboras, e para nada. É dicir, Luar é un traballo de equipo, pero claro, de un gran equipo. Canta xente pode haber detrás de Luar? Bueno, a ver, traballando durante, o que máis traballo dá é o que non se ve, ¿no? Claro. Eu poño, por exemplo, que cando acabo o programa, este venres será como calquera venres de todos estes 30 e tantos anos. Eu ás 2 da mañá retírome para o camerino a quitarme o traxe de faena, porque eu normalmente nunca me poño o traxe e corbata, jamás, na tele. E cando vou a unha boda e un bautizo, xa vedes, non? Entón chego ao camerino, empezo a quitar a roupa, empezan a chegar os compañeros de equipo, que somos 8 compañeros os que estamos no día a día traballando. Entón empezan a chegar todos e cada un deles e empezamos, mentras me quito tal, por eso din que me veron todos en calzoncillos, claro, quitando a roupa, poñendo o meu tal. E dice, oye, acórdate de chamar mañá a fulano que dixo que o chamáramos o sábado. Oye, e acórdate de que te envíen o CD, non sei que, da música de non sei que. E ti acórdate do guión. Xa empezamos o venres, o sábado de madrugada, empezamos a dar voltas. Xa está o programa preparado da semana que ven, pero quedan os flecos que hai que ir preparando. E o lunes estamos todos pola mañá outra vez ali. O lunes, o martes, o mércoles, o xoves, o venres. E direi, non parar, isto é unha fabre, non para, non para, non para, non para, non para, non para. Sí, sí.
E, bueno, así vivímoslo con moita paixón. É a única maneira de aguantar 32 anos. Verdad, o sea, non hai outra. É verdad. É decir, non hai... O sea, ninguén aguantou tantos anos facendo un programa de televisión. Non, claro, por eso digo. Eso quere decir de que hai un equipo maravilloso no que, sobre todo, aparte de eso que lle chamamos profesionalidade, que é vivir con paixón, con ilusión, elaborando o que creemos que hai que facer de semana a semana, pero hai algo moi importante, que é o respeto. A min pareceme algo fundamental cando traballes en equipo, porque aí cada un de nós temos unha idea, Cada vez, a semana, aí vai a idea, lumbreras, gallos, teño unha idea, e veño outro e dice, a mí non me gusta nada. Eu teño outra. Cuidado, e aí empeza, ¿no? Aí empezamos a formar, por eso o respeto é básico. Totalmente. Fundamental. En todos os aspectos da vida. E o día, exacto. E o día que metemos la pata, metémola todos, e o día que triunfa o programa, pues triunfamos todos. Eso, este é o concepto que seguimos levando a Rexatabla despois dos 32 anos. E despois creo que hai algo moi disruptivo, ¿no? Nese lugar que tamén nos une, José Ramón. Sí. A miña aldea é Touro. Hombre, eso non o sabía, eh. Sí, Touro, é unha parroquia dali que se chama San Tirso de Cornado. Claro, facedes algo disruptivo que sacar dos platós da televisión, elevar a unha discoteca, levar un programa de televisión. Eso, a Dona Dana de Touro. A Dona Dana de Touro, ali a miña aldea. Eso tamén tuvo que ser todo un reto, non? Para a Televisión de Galicia, non? Montar... tremendo. Ti tiñes que ver a la Pantoja, a la Jurado, polos lameiros que había ao redor da... Cuidado para chegar a Touro, hombre, naquela época. Por favor. Cuidado para chegar alí, Cuidado para chegar alí. Naquela época, Solamente había un camerino en toda a discoteca e era o que me daban a mí. Sí. Eso moi gracioso, E cando viñan as artistas, os artistas contratábanse roulots, ¿no? En as aforas da sala de festas. E entón, claro, que pasa? Entra a roulot e a entrada á discoteca. Había 5 metritos, 4 metritos, eran lameiros aquelos. Tienes que ver a la Jurado, a la Pantoja, a los tacones, porque poníamos allí, sí, tabla, lo que tú quieras, tabla, pero era igual, era fantástico ver aquel. Non hai imaxes deso, ves? Eso sí que era o que tiñamos realmente que ter grabado. A chegada, non? Claro, decir, cando elas chegaban, como podíamos estar calquera de nós, elas metíase na roulot e na roulot poníanse nos faralais, bum, maquillaxe, bum, bum, e logo salían dali, claro, salían todas perfectas para ir ao escenario. Ai, amigo, pero para chegar ao escenario hai que chegar ali, 5 metros de lameiro, entendes? Sí, aquelo, sí. Eso é o que tiñamos que ter grabado. Esa é a pena que non... Eso era, además, de 92, estamos pagando. Cuidado, que va a chegar a... zona de Touro, chegar a... Pero pasaban moi ben, porque todas viñan ali, porque ao final, mira, son grandes artistas, non? Sí, claro. Eso é indudable, porque é o que vemos todos, pero seres humanos, tan humanos como calquera de nós, e claro, ver toda aquela familiaridade coa que facíamos o programa, entusiasmo e tal, elas viñan encantadas, e solamente falaban do ben que lle sabía o caldo galego, e cando viñan a Touro ali a comer as casas de comidas de Touro. Sí, hombre, sí. Bueno, sí, era fantástico. Era fantástico. Momentos moi bonitos. E bueno, hai tamén unha historia moi bonita, non? Que une a túa parte do atletismo, non? Sí. Coa parte de Luar. Non sei, cal. Aí sorprendesme. O Pantera Rodríguez. Ah, Pantera, claro. O coñeces? Eu a Pantera conozco. O coñeces entrenando, non? Cando ele era boxeador, sí. Eu practicaba co Martillo e ele era boxeador. Chegou a ser campeón de España dos pesos pesados. E facés unha gran amistad. Broma. Ninguna broma. Pantera... claro, a precariedade coa aqueles, tú fíjate, un campeón de España dos pesos pesados, ¿no? Pero en Galicia. E ele a veces non tiña sparring, ¿no? Tipo para facer guantes e tal. Claro, viña xunto aos lanzadores, que éramos tipos cuadrados, ¿no? Pero claro, medio metro, o sea, xa me contara. Eu cheguei a pesar 96 kilos coa estatura que teño. Pero había outros tipos altos como él, porque ele era un tipo... Sí. E entón facíamos guantes con él, ¿no? Facíamos guantes. Claro, a mí non me chamaba porque eu medía medio metro e claro, pero de cando en vez galloso, vente pa aquí que non hai... Pantera, que non, verdad? As veces que teño subido con él xa decía, non me sueltes un guante, Eu aquí o único que tira son para ti. Non te preocupes. Bueno, e me respetaba, pues, bueno, me respetaba porque se me soltaba un guante solamente con rozarme xa volaba, ¿no? E a Pantera conozco aí.
E aí forjamos unha amistade moitos anos, etcétera, etcétera. E logo, bueno, eu xa empezo a traballar na tele, xa alabai o atletismo. E cando chegamos a Dona Dana a facer o programa, encontro-me Pantera, que era guarda jurado que traballaba na discoteca Dona Dana. Ah, sí. Claro, hombre, Felipe e tal, bueno, bla, bla. E pouco a pouco empezamos a darlle voltas e dice, mira, como nos vamos a xogar que o programa precisamente se vai facer nunha discoteca, non? E o personaje de Pantera, que era un personaje real, se todas as discotecas tiñan un guarda de seguridade, non? Sí, sí, sí. É dicir, incluímolo no staff de presentadores. E Pantera foi presentador deste programa durante moito tempo, sí, sí, pero sí, moitas temporadas. Fixo célebre aquela fase de correcto jalloso. Sí, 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 sí. Porque, home, Pantera era un tipo enternecedor, enternecedor. Así donde vías aquel gigante, era un tipo con un corazón enorme. Pero non tiña o don da palabra, ¿no? Pantera, entonces, te non fales. Ti cando teñas que decir, correcto, jalloso. Entón, decíame correcto, jalloso. Entonces, era moi simpático, era moi... No, me falaba, decía cousas. Pero, sí, Pantera Rodríguez, un recordo maravilloso. Un recordo maravilloso. Marchóusenos moi joven, pero sí, bueno, a vida, joven, sí. A vida é así. A vida é así. Bueno, para que vexamos o nivel de luar, non? O a canteira, non? De, sí, de xente. Pois aí, non? Xosé Ramón, está xente como Carlos Núñez a súa primeira vez sí, que actuou en directo foi en Luar, sí, Luis Faera, sí, sí. Personajes, pois... Luis Tosar. Luis Tosar como rexidor, non? Luis Tosar como rexidor, facía un personaxe e viña e interactuaba conmigo e el chamaba de figurita. A ver, figurita, presenta isto rápido, veña, que se está acabando o tempo. Entón, Luis Faera fixo de carteiro durante moitos anos, a Carlos Núñez... A Carlos Núñez vímolo antes de ser Carlos Núñez. Foi ali a un programa, era un grupo que se chamaba Mato Congrio. Mato Congrio é un dos primeiros grupos de música folk contemporánea que se crean en Galicia, onde estaba Anxo Pintos, Carlos Núñez. De aí hai unha escisión onde Carlos se separa, crea o personaxe de Carlos, o artista, e Mato Congrio convertese en Berrogueto, que é outro dos grandes grupos. Pero a Carlos vímolo nacer, pero vimos nacer aí a Seivane, a Budiño, a Mercedes Peón, bah, todos os músicos todos, relevantes e importantes en Galicia. Outra das cousas polas que me sinto tan privilexiado de ter traballado en Luar e poder ver o nacemento de todos estos tan xugueiras. Sí. Tanxugueiras hai 10 anos que viñeron a Luar, aínda que agora hai 2 anos sí, que saltaron a popularidade, pero Tanxugueiras xa viñan a Luar de maneira habitual, non? Bueno, encantado. Qué bonito, non? Ver esa xente crecer, non? É moi bonito, e porque ademais eu creo que a música popular, en este caso a música popular galega, eu creo que goza dun dos momentos máis espléndidos, non? Porque hai unha música contemporánea pero que soa moito a Galicia, moito. Este é o fenómeno Tanxugueiras. Tanxugueiras son unhas rapazas que fan unha música que se entende perfectamente en Honduras, en Filipinas, sí, na India, en calquera parte do mundo entenden esa música, pero soa a Galicia. Sí, porque soa, porque sí, a música que lle enseñaron as avoas. É, o sea, sí, nunca estuvo tan forte a música tradicional como agora. Siguen existindo os cuartetos de gaita, como os gaiteiros de Soutelos e os gaiteiros das Carballeiras. Eso sigue existindo, que hai nos maravillosos, ¿no? Grupos. Eso, pero hai unha fornada de xente nova que, collendo todas as posibilidades que dá a música e a tecnoloxía, collen a música das aboas, meten no turmis da súa creatividade e fan cosas maravillosas. E iso non solamente pasa en Galicia, Iso está estoupando en todo o mundo ahora mismo. É moi chamativo. Por exemplo, outro día que tive unha comida familiar, non, ver a unha nena de 16 anos tocar unha zanfoña e ser unha das mellores zanfoñistas de Galicia con 16 anos. No. Claro, eso soa a terra, non? Sí, sí, a mí chamaba que... a atención, non? Unha rapaza de 16 anos que agora o meu fillo está escutando trap, estas sí, caralladas, sí, sí, e veo unha rapaza da súa idade pois tocando a zanfoña. Me sí, parece, y a mí me parece emocionante, y a, ¿no? Emocionante, porque, hombre, porque... Y además eu non o digo como bandeira de nada, porque a veces utilizanse estas cosas. A música é un arte e sae dos sentimentos do artista e aí empeza todo, ¿no? E os artistas galegos crean o que crean. E o bonito de todo isto é que isto explica unha maneira de ser dun pobo, nada máis. Esta música nosa non é nin mellor nin peor. Sí. É
Pero é a nosa. A nosa, xa está, é a que nace aquí, porque os artistas expresas así, non é peor ni mellor. Entón, a mí pareceme bonito que haxa un programa de televisión. Home, é unha televisión pública, solo faltaría, home, claro, que nos non tuveramos nos nosos contidos a música da nosa terra. Solo faltaría, para eso, sí, non hai outras televisións maravillosas e que fan programas estupendos para distraernos. Pero bueno, nos estamos aí como televisión pública e eu creo que, bueno, ofrecendo o que hai aquí en esta terra. E despois no lugar non pasan cousas tan, tan extraordinarias e tan surrealistas, que hai unha chamada, pero que me enterei, que non o sabía, sí, que se realizou de Galloso, non durmes ou que? Sí. Hay pero eso estaba preparado, Galloso, ou non? Sí, pero, a ver... Había esto... outra que non, pero esa, a que se volveu tan famosa... A famosa... Era esa Xacobe Pérez. Esa que me di... Hola, boa noite, son Xo Ramón Galloso. E la primeira... Bueno, carallo. Ti non tens nada que facer mañá, non tens que madrugar, non tens nada que... Esa es muy simpática. Muy simpática. Hombre, muy simpática porque está muy bien guionizada, muy, y bien, muy bien interpretada, muy bien, por un gran actor. Xacobe, que además, Xacobe, curiosamente, o día que se produce en directo, eso, en Dona Dana, sí, es un programa en directo. Sí, claro. O final do programa sae Xacobo Pérez. Xacobo Pérez, sí. Xacobo Pérez, o actor. E sae polo escenario a desvelar que el foi o que me fixo a broma. O me gustou ali metido no hallo. Non me digas que fuxes ti, bueno, jaja, e nos reímos. O sea, desvelamos que aquelo foi unha broma. No. Claro, que pasa? Luar leva 32 anos. De pronto aquelo pasa un día, pasan 5 anos, 10 anos, 15 anos, e alguén se lle ocurre eso, colgalo. Sí. Entón, perdes a, correcto, a noción de tempo. Referencia, e dice, mira o que lles pasou aos de Luar unha vez, e ta, ta, ta. E hoxe en día, eu xa podo decir que eso estaba preparado, é igual. Xa non o cree ninguén. Non. Non, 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 xa non o cree ninguén. Pero hai unha moi parecida con Carmen Flores. Sí, esa é que verdad. Esa é verdad. Sí, é moi parecida esa. Pero non é tan simpática. A mí non, claro. O tipo soltou por aquela boca cantas víboras tiña. Galloso, vete a la mierda, la puta telegaita, a ver si te retiras. Sí, sí, bueno, púxome a parir o tipo. Fomos baixando un poquinho a pouco o volumen, porque o tipo non paraba, É dicir, era simpático de que realmente o tipo se molestou. Non lle gustou nada co chama, porque as chamadas efectivamente eran a sorpresa, non? Eran... Sí, sí. Teléfonos elexidos por un notario que se elexía, daquela había guías telefónicas e se elexía, elexía un notario os números. E aquel señor molestouse, molestouse, bueno, que vamos a facer? Que son des temerarios chamando ás 12, hombre, non? No, temos chamado unha menos cuarto da mañá. Home, eu, a min decía máis xente, tamén tes valor, e dicen, bueno, home, xa vas un pouco protexido, non? Xa, de alguna maneira, ti eres consciente de que vas a chamar a alguén a esa hora. Si te collían o teléfono, eu xa o primeiro decía, hola, boas noites, son Xosé Ramón Galloso de Televisión de Galicia, do programa... Non lle deixaba falar, non? Eu só era presentarme, do programa Luar, non me corte, perdone, xa sei que é moi tarde. Silencio. Claro, o señor xa se iba desinflando e dice, a ver se é certo que eu pensaba este e agora vou quedar en evidencia na tele. E entón a xente normalmente, non pasa nada, perdón, molestámolo, estaba dormindo. Ah, bueno, disculpe usted, descanse e tal. Boa noite. Boa noite. Bueno, cousas divertidas. E outras cousas non tanto, non? Eu teño dous momentos importantes na miña profesión. A morte do Fari. Sí, A mí cando a xente me pregunta cal é o teu peor momento da vida? O peor momento da miña vida profesional é cando un día estamos en pleno programa de tele de Eduard e a min pasanme a noticia de que faleceu o Fari. Estaba moi malito, había moi boa relación con el Fari, había unha relación de amistad e estaba moi malito. Bueno, e aquel ano xa pola mañá xa nos dixera se muere José Luis, se muere o Luis, se muere e tal. Bueno, e aquela noite, pois, estaban, recordo que estaban os chunguitos en el programa, bueno, se crea un clima de que, oye, acaban de chamarnos de Madrid, que se murió, e punto, eu dou a noticia, bueno, nos acaban de comunicar que faleceu el Fari e tal, bueno, todos compungidos e tal. Pero nos, que estamos en directo, observamos que as outras cadeas de televisión non dan a noticia da morte do Fari, non? Empezou a mosquearnos, sobre todo Telecinco, ¿no? Que xa sabe sí, esas sí. cosas daquela, non sei que facían, que bueno, eran estos programas de corazón onde
E entonces empezou a extrañarnos. E directamente os compañeros, xa digo que había moi boa amistad, chamamos a casa de Fari, chamamos a súa muller. Dice, mira, nos acaba de pasar esto, dime si me confirmas o... Dice, no. Está moi malito, pero non murió. E claro, ela acabábase de deitar, dice, pues estuve viéndos hasta hace 10 minutos. Dice, pues me alegro, porque acaba de decir Galloso. Dice, bueno, non pasa nada. ¿Vale? Y a mi terra, porque deume tempo a chegar ao final do programa, xa estábamos rematando, ¿eh? Y a mí deume tempo a decir, teño que pedir mil disculpas porque teño que aceptar que o erro é meu. Es decir, ahora cando estábamos falando antes que Luar é Galloso, bueno, pues para o bo e para o malo. Eu entendo que a xente quere decir, ainda que eu defenda, somos un equipo e pouco somos. Pero claro, eu son Galloso para o bo e son Galloso para o malo. E entón eu tuve que teñeme que disculpar, pero acabo de decirles isto. E foi un dos peores momentos, ¿no? Claro. E sobre todo hasta que non cheguei a falar coa muller ao día seguinte, porque era o único que me preocupaba, a mí todo demais, xa está. Chéame normal. Un erro profesional e xa está. Pero hasta que non cheguei a falar con ele, ela mesma me tranquilizou. Dice, non pasa nada, Galloso, sabe que... Dice, sí, pero non sabes que malo pasa. Sí, sí, claro. Non sabes o mal que pasa. E menos mal que me deu tempo a decir no programa. E outro momento é cando houve a crisis de... Nos acordades o petrolero, nunca máis. Sí. E un día había un fervedoiro social importante, aquela xestión que se fixera, verdad, política, bueno, en fin, a sociedade estaba moi encrespada. Bueno, pois un día de programa estou presentando entre o público e cando estou en plena presentación, seis ou sete persoas levántanse detrás de min con pancartas, nunca máis, nunca, en pleno directo. As que estaban rodeándome a mí, non eran as que estaban ali a un metro, no, o público que estaba, mira, si aquelo estaba preparado, nos absolutamente inconscientes do que había ali, claro, e se levantaron todos pancartas e empezaron a gritar directo. Momento en Tenso. Que a sociedade galega estaba moi crítica con todo. Dios mío, querido, mi madre querida. E así como aquel momento del Fari a min afundiume, ¿no? Es decir, ese momento del nunca máis é un deses momentos que dices tú, bueno, a miña flor, ¿no? Esa flor que teño que me acompaña e que deixei que berraran. E dixen, mira, un momento nada máis, entre todos é un lío, ¿no? Pero si un de vos quere ser portavoz, sí, non hai problema. Subimos ao escenario e aí decides o que quere. Claro, a miña habilidade foi que me levei a un quiteino do grupo e leveino para arriba, claro. Aí estábamos, oye, foi absolutamente inconsciente, pero aí dinme conta de que aí xa nos poñíamos... El fora do grupo e ele estaba comigo, éramos ele máis eu. E o único que lle dixen, dice, solamente che pido unha cousa, respeto e educación, vouche dar o micrófono e di o que queiras. E diño o micrófono e o señor dixo o que queiras, con total respeto e educación, devolveme o micro, dice, algo máis, non, nada máis. Bueno, pues, moitísimas gracias. Continuamos o programa. Resolviches. Sí, pero tú imagínate, porque o normal que en ese momento sí, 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 é que o programa se vaya negro, quita, realización, corto programa, vamos a publicidade, o peor que podes facer, ¿no? Sí, claro. Non é nada como, sí, é decir, eso é tamén é o meu talante, é decir, sí, claro, eu claro. Creo que as cousas non se resolven de outra maneira se non é falando. É verdade. Conmigo moito tempo, sabes que hai que estar moito tempo falando. Pero eu creo que se acaban sempre, sí, porque ao final o respeto e a tolerancia, ¿no? Decir, eu podo ter unha idea, pero a do meu compañeiro pode ser igual, tan boa ou mellor que a miña, faltaría máis, ¿no? Pois sí, bueno, se che conto historia non paro, ¿eh? Non, pero a mí me encanta, eu creo pero que vou aburrir. Sabes que eu vou aburrir a sobe. É un dos maiores recordos que teño de Luar que me emocionan, que casi me fan chorar, porque eu teño unha emoción, unha devoción absoluta por Pucho Boedo. Hombre, claro. Ese último canción del cantando o sapo, sí,
Xa Xuxo nunca estuvo en Luar, pero estuvo na tele galega. Bueno, cantando... No, estuvo, no era en Luar, nesa. No, foi... Oh, no, mira, Luar. A Pucho témolo de casualidade. A Pucho, Pucho foi a Televisión de Galicia. A única vez que foi... Pensé que era no Luar. Foi na Navidad do ano 1985. Fixo o programa Xosé Luis Blanco Campaña. Uh-huh. Estaba na Quiro aquela noite. Bueno, pois, aquela noite... Non foi en directo, grabou un sí, días sí, antes. Estaba malo, estaba maliño, malito. Muy maliño. E entón, el grava aquel programa, a única vez que grava en Televisión de Galicia, esa do sapo, esto estamos falando de finais de decembro do 85, e en xaneiro do 86 fallece. Sí. Es decir, pues estaba que era, estaba unhas semanas de morrer, Pucho. Pensé que, pues... Eu teño ese recobo da Televisión de Galicia logo, sabes, sí, ese cro-cro final que creo que saca o último que ten dentro de sí, para mí é super emocionante e para mí a historia de Pucho, hombre, da Televisión Pucho, de Galicia e da Coruña tamén, non? E tanto, e tanto. Tedes que vir ao programa, tes que vir a cantar unha noite na Eira do Trigo, a canto, sí, a canto, hombre, a canto unha noite. Tes que vir ali co. Era o meu homenaxe a ese home, o sea, bueno, a Ostamara, non a Pucho, a Ostamara en sí, non? Queda comprometido todo. A que veña todo o que fixo, ¿no? Prudencio Romo pola música galega, máis con Pucho, máis claro, Peri e toda esa xente, ¿no? Ay, que son os primeiros que graban en galego. Cuidado, sí, cuidadito, para mí, toda a xente que me fala de Pucho que coñeceu, hablando un home claro. Fantástico, fantástico. Sí, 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 sí. Era, claro. Fantástico. O pasa que, claro, os que éramos máis jovenes que coñecímolo xa no momento en que empezaba a derivar, claro, a súa vida, desgraciadamente, ¿no? Bueno, pero claro, a historia é de un tipo bárbaro, ¿no? Sí. E aí quedou para a historia, danos sí, a terra. Sí, no. Gran Crooner tamén cantando. Gran Crooner, hombre. Gran Crooner cantando tamén a Pucho, o señor Paco Lodeiro, que desde aquí lle mandamos un... Pucho, ademais, como os grandes, xa non solamente era a súa voz que o era, ¿no? Pero era todo, ¿no? Eles cantaban co corpo. Totalmente. E ver a Pucho nun escenario, dizer, ah, eso es unha obra de arte do que hai que fazer en riba dun escenario. E que non lles facía falta moverse. No. Era impresionante o magnetismo que provocaba aquela xente. Isto como pode ser? E aí estaban os tipos. E bueno, hai unha característica toda moi importante que seguramente a xente se pregunta e non coñece de... Por que colles o micro así? Ah, eso ten unha explicación técnica. É moi pavera. Porque pegas aí ou algo... Ti como un hombre da música, sí, que non perteces ao mundo do espectáculo. A ver, Luar é un espectáculo en directo, en vivo, ¿no? E hai micrófonos, ¿no? Para que se nos escoite. E hai moitos micrófonos, porque hai artistas que cantan, xente en que fala. Entón, o compañeiro que leva o sonido ten unha mesa de 40 canales. É dizer, cada micrófono ten un canal, ¿no? Isto en directo, entón o técnico volvese loco. O micro 20, o micro 19, quítalle graves, quítalle... Entón un día Paulino, que o compañero, dice, mira, vamos a ver unha cosa. Pongo o micrófono aquí pegado no queixo. Eu xa o balanceo, o ecualizo, que se di, e xa me olvido do teu micro, macho, porque polo menos xa sei que me quedan moitos, pero un menos xa teño. E aí empezou, empecé a pejalo e tal, aí quedou. E aí quedou. Hai cosa de 6 meses, un día, estamos en pleno programa, e polo pinganillo, ¿no? Me dice, Paulino, separa un pouco o micro do queixo. Levas 30 anos sin decirme eso, Paulino. Fixe unha gracia, en pleno programa, separa un pouco, Paulino, por favor. Non me conoces, hombre. E despois, porque é un programa duro e largo. Moi largo. Eres capaz de dormir despois de tanta adrenalina? No. No, porque esa adrenalina, ti sabes o que é a adrenalina dos escenarios, que sabes o que é o escenario, ou que estades asometidos a situación de estrés, ainda que sea unha feliz futbolista, bueno, xente que non durmes, que va. Que va. Eu volvo para casa... E devoras. Sí, como. As 2:30 da madrugada salgo dali do plató, collo o coche, e dice, non te durmes. Dice, é a viaxe das que fago durante a semana no que vou moi desperto. Claro, porque non te sono para nada, non, nada, que vai. E logo chego a casa e nada. E é mítico aqueles chuletóns. O que pasa é que cando eu acababa o programa, Luar empezou durando 1 hora e 20 minutos e estamos en 4 horas. Puf. E tiñamos o doble de presuposto. Y dice, esto lo hizo Jesucristo con los panes y los peces. Y después debe huir Luar, chico, porque no puedo entender cómo... O muchos gastábamos antes o...
Os tempos mudaron, claro. Sí, claro. Todas as empresas hoxe basta que teñan un produto en escena, dice, "Oye, estiradevos o que poidades porque mentras estedes vos non teño que poñer outra película, jasto, claro." Entonces, bueno, estamos nós, pero é moi largo, demasiado para pero non hai outra, non hai outra. Hai que amortizar, non é barato, ali movemos. Home, claro. Date conta que ali me preguntaba o equipo, creativo de Luar, si sí, somos 8 persoas. Pero o día do plató, aí, o día do plató, ali, mira, entre público, artistas e técnicos do programa, somos máis de 600 persoas. Madre mía. Máis de 600 persoas. A ver, o público xa é mitad, que son 300, non? Pero bueno, é correcto, no. O resto artistas, porque aí son agrupacións, van a ir ao Centro Asturiano, o próximo, cantos sodes os do Centro Asturiano xa? Cantos sodes os do 30. Bueno, pues ya son 30, empezas a sumar, pum, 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 200 artistas, e logo os técnicos da iluminación, sonido, decorados e tal, aí hai 60 profesionais. Pero dades de cenar ali. Ah, sí, bueno, un bocadillo. 4 horas ali, un madre bocadillo mía. Con unha filmina de jamón. No, que va, que va, que va. Non hai nin pa eso, de chiquera. Además, moi agradecidos porque o público ali, claro, home, gratuita entrada, pero bueno, quero decir que sí. Ten moito mérito ir hasta lá, Home. Porque non está lá, porque isto facémola lá en Teo, que son 80 kilómetros. Estuve en ali, sí, sí. E hai que volver, bueno, etcétera, non? Que, no plató de, no plató de bamboleo? Sí, CTV. CTV, ya. Estuve sí, ali con Piñeiro. Sí, que por fora é horrible, porque non deixa de ser unha nave industrial, nun complexo industrial, máis fea que lo que pou, pola noite dá medo salir dali. Coincidín ali naquela con a niña Pastori. Cando foi un eu ali. Pois ali é onde se fai, bueno, Bamboleo, Luar, onde está Roberto, Colan Roberts. Sí. Ali fanse moitos programas da televisión. É un plató particular que se contrata por parte de televisión para facer programas, porque Televisión de Galicia non ten platós propios. Ten os que hai en San Marcos, pero son moi pequerrechos. Uh-huh. Os platós que hai en San Marcos, un mide 150 metros e outro mide 300. Bueno, ahora hai un novo que son 500. Pero o novo de 500... Donde facemos Luar non son 1000 metros cuadrados, Madre mía. O sea, é o doble do máis grande que hai en San Marcos, non hai, non. E xa son 1000 metros, Como te imaginas o Luar dentro de 20 anos? Pois sin mí. Eso sí, eso sí. Sin mí, sin mí. Eso me imagino. E ademais ilusionado, porque a xente di, non, a mí non. Dice, pero vamos a ver, que máis da se non lle chamamos Luar? O caso é que teña os contidos que ten Luar. É dicir, eu creo que se a xente leva 32 anos seguindo-nos, hai unha parroquia que sigue aí vendo, non sei por que... Vai ser polo presentador, por Dios, poderá gustar máis ou menos un presentador, pero a xente non está 32 anos vendo un programa polo presentador. Está vendo o programa porque lle gusta o que hai ali. E eu estou seguro que hai moita xente que ve Luar incluso odiándome a mí, home, odiándome igual. No, pero non lle gusta. Dice, este pesado, non para de falar o tipo este. Seguro que hai xente, pero lle gustan os contidos. Por tanto, que problema hai que lle chames de outra maneira, que o presente un presentador, unha presentadora ou dúas presentadoras, pero que os contidos se xan este. É dicir, que o objetivo que se persigue con Luar é distraer con esta música e con esta expresión musical que temos na terra. Eso é Luar. Chámalle como queiras, que máis dá. Sí. Xa está. Sí, sí, é eu, por tanto, eu agardo que a televisión pública galega dentro de 20 anos siga tendo un programa no que en escena pois se poñan pois toda a música da nosa terra, toda esta a máis ancestral. Bueno, a que nos decimos ancestral, porque a veces pensamos que a música se inventou hai 200 anos, isto leva moitos millóns de anos, e a veces pensamos, é que o tradicional, pero que é o tradicional? O tradicional igual está se creando hoxe, igual estas subidas son as tradicionais para dentro de 50 anos, no? Que estarán falando, ai, había unhas velliñas que se chamaban as tanxugueiras, eso sí que é tradición. Bueno, vale. A tradición é algo que evoluciona de maneira constante, ¿no? Pois sí. Entón, bueno, a veces perdémonos, ¿no? Pero bueno. Bueno, esto que bueno, vai a estar grabado, vais a quedar en YouTube para posteridade, para sempre. Se tuveses que decirlle en esta cápsula do tempo, que é o que estamos grabando sí, hoxe, se tuveses que decirlle algunhas palabras ao próximo presentador de Luar, oh, cando mire esta entrevista con Galloso,
Fálalle a él, que lle dirías? No, pero mira, o bonito é que mira, a mí ninguén me dixo nada, no, nada, nada. Pero mira, é importante que che digan, naquela presentación da que falábamos ao principio, o día da inauguración, no, aquel día 24 de xullo de 85, a mí dime aqueles señores de Madrid, e vas a presentar el acto de inauguración e tal e cual, se te va a dar un guión e tal, non sei quenes, vamos. E bueno, faltaban 10 días. Faltan 5 días, ni guión ni nada. Pues, que hai que decir, ¿no? Porque entonces eu pola miña conta, fui prudente, empecé a documentarme, que si el ballet gallego, que si la banda de música, que va a presentar, que el acto lo va a hacer el presidente Albor, que bueno, eu documentei e tal, e empecé a redactar tres líneas. Bueno, o caso é que faltan 3 días para a presentación e digo Pedro Amalio López. Pedro Amalio López era un dos grandes realizadores, que era o que fixo a realización do acto. E digo, Pedro, perdón un minuto, es que a mí me dijisteis que me vais a dar un guión. Non me di... Mira, yo me escribí esto, entonces va, él coge. Perfecto. Perfecto, diría, hombre, a ver, un tipo que venga aquí, nunca fixo nada de televisión, e xa lle din perfecto o primeiro día, mal asunto. A mí como que me dixo, vale, chaval, o que ti queiras. Sí, e así empezou, e así empezou todo. É dicir, dar consellos é moi complicado. Pero volvemos ao, despois, aquelo de cando un día levo un bofetón facendo a Semana Santa de Ferrol. Sí. Aí ese día aprendín de golpe. Aí ese día sí que me dixo alguén, hai que estudiar, eh? Hai que prepararse, hai que traballar, hai que documentarse. Claro. Si ti vas a estar nunha plaza, chaval, aprende a ver quen puxo aquí as pedras, ¿no?, desta plaza, entérate de onde estás, ¿no? Che, bro. Etcétera. Ese é o consello. Porque ao final, na vida, o que, non digo éxito, ¿no?, pero bueno, cando vas conseguindo cousas, cal é o gran segredo? O traballo. E despois, o traballo. Sí, pero logo, no, o traballo, é que non hai máis. O esforzo, sí, sin duda. Non hai máis, non hai máis. O sea que eu o que veña detrás, que o pase ben, que se divirta, porque volvo a repetir que fui moi feliz, xa estou jubilado, como din outro, cando queira xa podo marchar. Parece unha soberbia, no, inda encima, pero no. Mientras, hombre, mientras a xente me aguante, Seo. O día que detecte que a xente xa diga, bueno, que se marche dunha santa vez, pues, marcharei e punto final, ¿no? Pero fui moi feliz. Ahora, temos traballado moito, inda que non o parezca, temos traballado moito e seguimos traballando moito, así que, pero bueno, está moi ben que bueno. A xente está ben que así me coñeza, que outro día isto pasou un día, é certo, unha estaba comprando... Pero te chaman Galloso, non? Non, Xosé Ramón, pola sí, calle. Galloso é Galloso. Galloso, Galloso, no, moito, sí, Galloso, sí. E dime... perdón un minuto, usted es el alcalde. O sea, cuidadito, que a xente non ten moi claro que é o personaxe. Este sona má cara. O sea, que está moi ben estos podcasts, ¿eh, Jesús? Para que sí, a xente sí, sí, dice, ah, no, este non... E temos a caldesa, ¿eh? Por eso, cuidado, que non va. Este lío da tele, pero bueno, esto tamén o que demostra é que as estrelas non somos os que salimos pola tele. Por si acaso alguén se pensa que é unha estrellita e estas cousas, que esta profesión tamén é moi dada a esa, non? Quen é realmente a estrela é o propio medio, non? O medio é o que, bueno, este medio que chegou ás nosas casas cando éramos cativos, porque os que estamos aquí, eu tiña 13 anos, cando chega a primeira televisión á miña casa. Eu recordo que chegou a casa ali, a Pérez Cepeda, onde vivía con papá, mamá e meu irmán, chegou un operario, era unha caixa de cartón enorme, deixou na Lino Hall, e quedamos papá, mamá, tista e yo mirando para a caixa. Non se vía nin a tele. E ali quedamos, porque o señor tiña que baixar a buscar as ferramentas, e quedamos a Lino Hall todos mirando para o cartón. Pero fíjate lo que era a chegada... Xa non che digo nada, cando colocaron, enchufaron... Magia. Como decía a miña tía Isolina, que vivía na casa do meu pai en Lugo, e me vía polas noites, claro, e decíame, eu pensei que a ti non che deixan saludarme, pero eu salúdote por si acaso, eu saludo. Xa sei que ti non podes dicirme nada, pero... Isolina. Sí, señor. Pero claro, que digo, foi a chegada dun medio... Que eso sí que era gran estrela. O medio era estrela. Sí. E, por tanto, todo aquel que saía
bueno, convertidas en un personaje popular. Que a mí lo que me gusta considerarme popular, porque la palabra procede del povo, ¿no? Es decir, sí, es verdad. Eres do povo, de alguna manera. Por eso, pero después, es bonito, ¿no? Que te coñeza a xente que teña cariño por ti. Sí, bueno, eso después dillo a miña muller e a miña filla, que eso tamén é outra parte, motivo de outra charla, ¿no? O que é aprender a vivir con un personaxe popular e aprender a ser un popular, ¿no? Sí. Es decir, eu entendo que cada vez que poño o pé na acera da miña casa, sale un personaje ahí, ¿no? Y, claro. Y hay que convivir con él y a gente me para por la rúa y yo tengo que ser amable en todo claro. momento y como todo el mundo yo tengo, porque son como todo el mundo, no tengo nada especial, nada. Entonces hay días que estás mejor y hay días que estás peor y hay días, pero teste que parar con la gente y en todo caso con mucha amabilidad, cuando pasan dos minutos dice, me tiene que perdonar, pero si tengo tanta prisa que tengo que dejar. Bueno, pero tienes que pararte con todo el mundo, ¿no? Sí, claro, sí. Y eso, bueno, hay que aprender, ¿eh? A miña filla, cuando era pequerrecha, hubo un momento en que no quiso salir de casa, era muy cativa. Ella solamente veía que por la rúa todo el mundo paraba a papá. Papá, quiero jugar, ¿eh? Claro, y ella quería jugar. Claro. Y hubo un tiempo que no quiso salir conmigo a la calle, ¿sí? Porque claro. Darle una voltiña. Y alguien me decía, no, Tere, me decía, ¿y Lola no viene? Lola, ya sabe que cuando veño aquí, pues esto son da xente. Y yo no pasa nada, que yo estoy encantado. Yo soy el que vendía los pasteles ahí, en definitiva. Sí, sí, sí. Y los que vendían los cigarritos pasteles, de manzanilla. Pues los cigarritos de manzanilla. Y Marita era encantadora. Y Doña Rosa, no te conto, ¿no? A sí. Miña boa. Eran, porque les daban, servían, vendían los pasteles, pero vendían mucho más. Siempre vendían sonrisa, siempre vendían dozura, no por los doces, ¿no? Eran muy entrañables, muy, muy, muy entrañables. Bueno, estamos llegando al final. Volvemos, tengo dos preguntas. Volvemos a ese galloso, más persona, más coruñés, ¿no? Más de actualidad, ¿no? Más de tu día a día, ¿cómo te sientes identificado, ¿no? ¿Cuál es tu lugar preferido da Coruña cuando Galloso quiere perderse por ahí? A veces cuando fago estas rutas, porque diste, joder, para hacer un paseo por aquí, por la Coruña, cóstame, ¿no? De ir seguido sin parar, ¿no? Y a veces digo ya Lola, o se cheje y hasta María Pita din a vuelta sin parar. Y entonces fago a ruta, voy por ahí, por lo paseo marítimo, pero por enfrente. Sí. Por los soportáis de por donde está Facenda, ¿no? Sí. Por detrás de dos Sergas, métome por Orzán, veño subindo por Panaderas, por la rúa, por el Campo de Leña, a mí gusta esta zona, ¿eh? Sí. Y luego vuelvo por la Dársena, por la Dársena, y alguna vez, pocas veces, ¿eh? Pero cuando fago, voy de récord. Lala, no paré ninguna vez, un milagro, tal. Pero a mí me gusta, que decir, a mí no me interrumpe, a ver si me explico, sí. Va a parecer que a gente, a mí no me molesta, es todo contrario, a mí me gusta hablar, yo soy un tipo falador, reconozco, a mí me gusta. ¿Cuánto tiempo, tiempo tardas en llegar a casa? Hombre, si un día, exacto, y a mí lo la venden, ¿a dónde fuchis? Quizá, a Plaza de Pontevedra. Sí o sí. A 2 horas, más, pero y de vuelta a mí no me llevan ni 15 minutos, ¿entendés? De donde vivo, 15 minutos, 2 horas, bueno, ya, era, en fin. Aprendimos toda a familia, aprendimos toda a familia. Pero bueno, estas son cosas, pero hay cosas que no pararía de hablar. Yo tengo historias, algunas duras, tétricas, para no contar. Sí. Estas sí. Son las divertidas, ¿no? Oh, carajo. Sí, no me metas miedo, coño. Sí, no, hay situaciones muy delicadas. Bueno. Muy delicadas, sí, sí. Yo luego, eso algún día contaré, ¿no? Porque. Pero yo tengo. Mira, tengo. Hay una persona, desgraciadamente, una esquizofrenia, ¿no? La que padece, pero son ahora 22 años de. Es decir, hay una persona, es decir, esquizofrenia, ¿sabes? Es una persona que vive conmigo una vida paralela. Sí. Caramba. Y él vive esa vida. Y durante hubo épocas duras, muy duras, muy, muy delicadas, muy tensas, ¿no? Porque él escribe, yo tengo, pero centos de cartas, centos, yo a estas alturas puedo hablarte de 500 o 600, 700 cartas. ¿Te provoca miedo? Hubo un momento que sí,
Sí, como que acudir a policía. Y algún día, es decir, algún día se podrá contar, entre otras cosas, porque vive esta persona, ¿no? Y por tanto. ¿Escribirás las memorias de Galloso? Non teño ninguna gana, No. Non teño. Eu creo que as túas as de Lendoiro estarían bastante cotizadas. Non teño ninguna ganas, ¿eh? Non sei se é porque a min deume por falar e non por escribir. Eu teño un pudor enorme de escribir. Mira ti que tontería, ¿no? Porque agora é certo que todo o que estamos falando queda registrado. Pero eu sempre tuve a sensación de que o que escribes queda como máis para a historia, ¿no? Eu creo que hai que escribir. Teño un pudor sí, además din que é moi sanador. Eu creo que sí, Din que sí. Sí, eu creo que sí que hai que escribilo porque é parte que é atemporal, non vai quedar para os teus, para a tua filla, para os teus. Teño a enorme fortuna que a miña filla escribe moi ben. Pois eso. É dicir, todo o que eu non aproveita. Eu non teño facilidade de para escrita, non a teño, pero entre outras cosas porque tampouco practico, ¿no? É dicir, hai unha anécdota musical que Paco de Lucía, onde é Paco de Lucía? Non sabía escribir música. Él compoñía música e non sabía trasladala a un papel. Entonces lle decían que iba a pasar cando él morrese. E decidiu aprender para poder escribir parte da súa música, pero non sabía. Creo que esas cousas teñen que estar aí, pois as túas historias son historias de que todo o mundo. Eu xunto letras, como din o outro, escribir o básico, pero bueno, escribir ben é outra arte, ¿no? Tú ya, Ana. Pero bueno, a miña filla, volvo a repetir, escribe moi ben e ela sempre me anima, pois non, papá, témolas que temos que escribir. Pues, E aparte que hai cousas divertidísimas. Pois moi divertidas, moi divertidas. A nosa vida é moi divertida, en ese sentido. Bueno, ten moito. Xosé Ramón, moitísimas gracias por estar aquí, contarnos todas estas cousas. Quero dar as gracias a todos ustedes por estar aquí nesta charla con Galloso. Hemos aprendido moitas cousas de Luar, da súa vida, de... bueno, que non me coñeza, eu son Jesús Suárez, podedes encontrarme tanto no Twitter como no Instagram e no meu canal das Charlas do Xerión, onde podes encontrar esas historias da Coruña, de coruñeses. Nada, por favor, un aplauso moi grande para Xosé Ramón Galloso. Nada, moitas gracias a... Moitas gracias, Xosé Ramón. Gracias a vos e, sobre todo, gracias a Seguidio, porque é un home que paga a pena. Eu son un presentador de televisión e volvo a repetir o que escoitastedes. Pero Jesús é un deses seres humanos que paga a pena seguilos, porque é un home que ten loitado moito. Pese, mira que é xoven, ¿no? Un rapaz moi novo. Pero un tipo dos que primeiro ve cos ollos do corazón, que iso é moi importante, ¿no? E logo un home que ten sufrido moito na súa vida, pero ten unha actitude tan vitalista, tan maravillosa, que si destas persoas son das que realmente nos todos podemos aprender. E a min, non me veredes en moitos araus, deste tipo, non son nada partidario, porque, primeiro, creo que xa estou máis que imán, que a pipa do indio, como decía outro, xa me escoitou a xente a vida e as historias, tampouco teño máis que contar, e eu non son nada especial. Pero hai xente como Jesús, a que de verdade si, eu creo que paga a pena seguir, porque son unha ensinanza constante e diaria e nos animan a todos os demais. Moitas gracias. Así que nada, dame un abrazo porque agradezco moito a invitación. E a próxima nos vemos para cantar unha noite na Aire do Trigo. Sí, señor. No lugar, señor. Moitas gracias. Gracias a todos. Gracias. Gracias. Bueno, Jesús. Sí, señor.